Só queda un lume activo en Galicia, o de Pantón, que continúa en situación 2. A evolución é favorable, pero os equipos de extinción non baixan a garda. Deuse por controlado o que afecta ao Parque Natural da Baixa Limia Serra do Xurés. Empurran co coche ata que rompen a porta dun bar de Ribadeo. Os ladróns entran ca cabeza cuberta. De botín levaron unha máquina de tabaco que estaba chea de paquetes e de cartos, e tamén levaron a máquina rexistradora. E nos Estados Unidos, máis de 100.000 persoas asistiron ao funeral do conservador Charlie Kirk, asasinado cando daba un discurso na Universidade de Utah o pasado 10 de setembro. Entre os asistentes, o presidente Donald Trump, que pronunciou unhas palabras na súa lembranza. Avivar os recordos a través da cociña. No día do Alzheimer coñecemos un pouco máis da realidade dunha enfermidade que afecta a milleiros de persoas. Acompañados do cociñeiro Yayo da Porta, veremos que aínda que a maioría falle, pode regresar puntualmente ao falar de receitas. Saúdos, boas noites. Mellora a situación dos incendios nas últimas horas. Hai só un activo neste momento, o de Pantón. Ali continúa a situación 2 como medida preventiva. Con todo, o lume nesta xornada non volveu a ameazar vivendas. Alejandro Álvarez. Sí, pois a situación moito máis tranquila aquí neste incendio de Pantón, que tamén afecta ao concello veciño de Sober. Segundo as últimas informacións da Consellería de Medio Rural, xa van calcinadas alrededor de 2.000 hectáreas. Ao longo desta tarde, os labores centráronse sobre todo nos puntos máis críticos, por exemplo, no núcleo de Pombeiro. Ali tanto os brigadistas como os medios aéreos estiveron a traballar nunha zona de moi difícil acceso. Segundo as primeiras hipóteses, este lume estaría orixinado por unha chispa dun tren de mercadorías. Como ben decimos, situación moito máis calma aquí neste incendio por eses labores de extinción, pero tamén grazas a unha mellora das condicións meteorolóxicas. Baixaron en moito as temperaturas e tamén ao longo desta xornada caeron algunha que outra chuvieira. Na aldea de Budián, os veciños aínda tentan asimilar a desfeita que o incendio deixou tras de sí. Jamás pensé ver mi pueblo desta manera. No. Imposible. A mí me cuentan esto y digo que no es verdad. No es verdad, porque ¿qué ha quedado? La capilla, que ya no sé ni cómo quedó allí en el medio. Esto es como si fuera el fin del mundo. Numerosos medios seguen a traballar para tentar estabilizar este incendio que calcinou vivendas e obrigou a desaloxar varias aldeas nos concellos de Pantón e Sober. No pueblo de Baixo ardeu unha casa, en Budián arderon 7. Arderon porque os veciños non demos chegado a todas. Se tuvésemos máis medios, seguramente sí se poderían salvar. Pasámoslo moi mal, quedamos rodeados. Mal dixo, irémonos, e señor Ramón, se nos vamos, ardenos as casas. O andábamos xa no tellado da bodega, na madeira, quitando mangueras, bueno, despois na casa dos meus pais. O meu irmão marcharon outros rapaces dos que viñan do que saliron do fuego da arriba, e nos viñaron, nos axudaron, e gracias que nos axudaron, que nos vimos desbordados. Era un inferno, vía o lume. Eu estuve aquí regando na casa con unha manguera. Teño 4 mangueras e con agua na casa enchufadas en caso de que tal. E vía o lume por todas partes. As condicións meteorolóxicas axudaron nas últimas horas nas labores de extinción, pero o incendio segue activo. Calcúlase que calcinou polo de agora máis de 2.000 hectáreas en plena Ribeira Sacra. Hai explotacións de animales, porque, bueno, ahora, como vedes, pois ardeu todo, non hai alimento para elas, hai explotación de abellas e tampouco hai. A xente que lle quedou algunha viña recuperable, pois está vendimando pois para que as perdas, pois, ao final, pois sean mínimas. Segue decretada a situación 2 de emerxencia pola proximidade do incendio a zonas habitadas. E dende esta tarde quedou controlado o lume que calcinou 30 hectáreas na Fonsagrada. As lapas comezaron na madrugada do sábado e comezaron a queimar con forza o monte da Reboira, na parroquia do Trobo. Varios efectivos traballaron dende onte nese punto. 12 axentes, 21 brigadistas, 13 motobombas e 3 helicópteros. Tamén dase por controlado o que afectou o Parque Natural da Baixa Limia Serra do Xurés, con máis de 3 hectáreas arrasadas. Mesmo estado no que se atopa o incendio que afectou no concello de Barreiros a 140 hectáreas.
E no Bolo, esta noite os equipos de loita contra o lume extinguiron as lapas despois de 2 días complicados. O fogo puxo en risco varias aldeas e finalmente arrasou máis de 270 hectáreas. Son 192 de Monterraso e 81 de Arboredo. E un incendio forestal en Cáceres obrigou a declarar o nivel 1 de emerxencia na localidade de Cuacos de Yuste. As lapas fixeron que se cortara o tráfico nunha estrada de titularidade autonómica. Nos labores de extinción traballan 6 unidades de bombeiros, ademais de medios aéreos. En total son 36 os efectivos contra incendios que están combatendo este lume. Ás 2 da mañá, 2 individuos asaltaron unha cafetería de Ribadeo despois de espetar o coche contra os vidros das fiestras para acceder. Conseguiron facerse cunha máquina de tabaco que estaba chea de caxetillas e que tamén contiña moedas para dar o cambio. Tamén levaron a caixa registradora na que había uns 600 euros. Este é o momento no que un Seat León de cor negra e roubado rompía os vidros dos ventanais da entrada da cafetería La Bugalla en Ribadeo. Eran as 2 da mañá e despois da alunizaxe, 2 individuos conseguen acceder ao interior. Pues alrededor de las 2 de la mañana, varios vecinos escucharon ruidos por aquí de un coche, dar la vuelta y empezar a empotrarse con el culo hacia adentro. Y salieron 2 individuos, por las imágenes que se han visto en el bar son 2 hombres de estatura media, uno de una complexión fuerte. Y nada, vinieron directos a la caja registradora, no pudieron con ella, sacaron lo que pudieron con la máquina del tabaco y uno de los vecinos que me contara a mí tiene datos de que eran nativos de aquí, porque les escuché hablar y hablaban en el idioma natal gallego. Y otro compañero mío también vio la fuga de los presuntos pasar aquí arriba por la calle y nada, cruzaron a la Guardia Civil, pero non los lograron interceptar. Os asaltantes, que estiveran tomando unhas consumicións pola tarde no local, levaron a máquina do tabaco que os propietarios do bar acababan de cargar, ademais do cambio, e tamén levaron unha caixa registradora con 600 euros. Alertada polos veciños, a Garda Civil saiu ao encontro dos asaltantes, pero estes lograron fuxir. O accidente mortal rexistrado onte volveu poñer o foco na perigosidade dun treito da estrada AC415 en Arteixo. A veciñanza da parroquia de Pastoriza leva anos pedindo medidas para mellorar a seguridade nunha zona sinuosa e con moita pendente, onde irse por fora da vía é habitual. Alguén deixou un ramo de flores no lugar do accidente, onde aínda quedan restos do coche que conducía a vítima de camiño ao traballo. Baixaba a costa cando perdeu o control e emborcou. Non puido evitar o impacto do automóvil contra un alpendre situado ao pé da estrada. Xa entraron aí, non sei cantos coches xa. Non sei por qué, como se meten ali. Estamos na travesía de Pastoriza, nun treito da AC415, que os veciños consideran especialmente inseguro. A min pareceme que me falta arcén por ese lado, porque pode ser unha vía de escapatoria, porque senón o terraplén está moi tal e que non está nada iluminada. En el tramo de baixade, esa curva é un pouco fastidiada. E sobre todo cando empeza a chover. Cando empeza a chover, xa non é o primeiro accidente que hai aí. Levan anos alertando da perigosidade da estrada, con curvas e en forte pendente. Agora propoñen algunhas medidas para reforzar a seguridade viaria, entre elas aumentar os controis de velocidade e instalar sinais luminosos ou resaltes no firme. Está claro que os vadense o que máis funciona, porque ao final hai obrigache a reducir e non podes pasar con moita velocidade por encima deles. Yo creo que es despiste de las personas. Yo paso por ahí a diario. O que va moi rápido, non sei. Se basta con ver as curvas, xa debes ir despacio. Un é o que ten que ter que veciña cuidado. Piden actuacións urxentes porque o risco de accidentes aumenta nos meses de inverno. Un pesqueiro francés sufriu unha vía de auga esta madrugada a 16 km da costa da Coruña. Os seus 11 tripulantes están sans e salvos. O barco ten base en Loguén, pero os donos son de Ribeira. Tamén parte da tripulación é galega. 3 son mariñeiros de aquí e o resto indonesios. O RAI primeiro emitiu o sinal de socorro sobre as 4 da mañá e os pescadores guitáronse ao mar na balsa salvavidas. Pouco despois, o Elimer localizounos e rescatounos. Os 11 en bo estado. O pesqueiro, de 22 metros de eslora, foi remolcado ata o peirao este da Coruña. Segundo contou o patrón que empezaron a sonar as alarmas
baixaron a máquina e se viron que había agua. E despois se quedaron sin luz, puxeron os traxes de supervivencia e levounos o helicóptero. En 9 días se entra en vigor a taxa turística en Santiago. Esa é a idea, pero a Asociación de Hotéis da capital galega presentou un recurso ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia contra esta ordenanza fiscal. E o Alto Tribunal xa o admitiu a trámite e valorará esta posible suspensión cautelar. Andrea Otero. Sí, David, efectivamente, a Asociación de Hoteleiros de Santiago presentou un recurso contencioso administrativo contra a posta en marcha desta taxa turística aquí no Concello de Santiago, que entraría en vigor, como dis, o vindeiro 1 de outubro. O seu argumento principal baséase nun estudo da Universidade de Santiago de Compostela que contempla que habería un baleiro legal na posta en marcha desta taxa turística debido a que non se contempla este documento que xustifica e avalía o impacto que tería este cobro aquí no Concello, algo que se contempla como requisito na lei autonómica. Tamén os hoteleiros de aquí de Santiago explican que isto non remataría co sobreturismo debido a que este cobro se estaría a efectuar sobre as pernoctas e non sobre os propios excursionistas. Lembremos que esta taxa turística iría sobre o euro ata os 2,5 euros dependendo do tipo de aloxamento. Coa entrada en vigor da taxa turística, os viaxeiros que reserven en establecementos hoteleiros de Santiago terán que pagar entre 1 euro e 2,5 euros por noite, en función da categoría do aloxamento. O importe máis baixo vaise pagar en albergues, campings ou apartamentos, e o máis alto, eses 2,5 euros por noite, terán que pagalo os que se hospeden en hotéis de 4 estrelas superior e 5 superior. No me parece muy bien, desde luego, pero sí, me tendría que aguantar, no sé. O sea, no voy a dejar de visitar una ciudad porque me impongan una tasa de 2 euros por persona y noche. Claro, si hablamos de otra cosa, igual sí. Si el dinero va a salir destinado para mantener en plan las calles limpias o para al menos cuidar un poco lo que es el sitio turístico y demás, pues yo la verdad que no veo mal. En muchas ciudades se está cobrando esa tasa turística y no ha afectado al turismo en esas ciudades. Pongo Barcelona, Palma de Mallorca. Ahora es normal, en todas las ciudades están cobrando esas tasas. En Portugal es la misma cosa. A Unión Hoteleira de Santiago presentou un recurso contencioso no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia contra a entrada en vigor da taxa por considerar que non está xustificada legalmente. Argumentan que o Concello non acredita a necesidade concreta deste recargo, tal como, segundo din, exixe a Lei de Medidas Fiscais e Administrativas da Xunta, na que se ampara a posta en marcha da taxa turística. O Concello respondeu a este recurso a través dun comunicado no que sinala que a ordenanza se redactou con todas as garantías e cun seguimento escrupuloso dos pasos pertinentes. Considera, ademais, que a taxa servirá para equilibrar os custos que xera a actividade turística na cidade. Nestes momentos celébrase en Arizona a macrohomenaxe dedicada a Charlie Kirk, o activista conservador asasinado pasado 10 de setembro. A prensa estadounidense fala de máis de 100.000 asistentes, superando todas as previsións. En Arizona está Rosa Conde. Construindo un legado, recordando a Charlie Kirk. Ese é o lema deste funeral que superou todas as previsións de asistencia. A seguridade é extrema, francotiradores nas alturas, drones sobrevoando o estadio, detectores de metais en cada acceso, sensores contra armas biolóxicas e barreiras antivehículos. A detención o venres dun home armado que se facía pasar por policía dentro do estadio disparou aínda máis as alarmas. A Casa Branca teme sobre todo a terroristas domésticos e lobos solitarios. Donald Trump e o vicepresidente Vance encabezan a comitiva acompañados doutros líderes en 2 avións cheos desde a Casa Branca. Tamén falará a súa viúva, Erika, nova directora de Turning Point, quen prometeu que a misión do seu esposo seguirá medrando e fortalecéndose. Este funeral non é só unha despedida, é un pulso do poder conservador nunha América profundamente dividida. Fora do estadio de Glendale, as probas de que dúcias de miles de persoas agardaron para poder entrar, despois de fortes medidas de seguridade, iso sí. No interior, un escenario propio dunha estrela do pop estadounidense, asistentes expectantes e un lema, construindo un legado.
O evento, retransmitido tamén por televisión, congregou os simpatizantes de Kirk, fundador dunha organización coñecida por promover unha axenda política conservadora fortemente aliñada con Trump e asasinado o día 10 de setembro por motivos que aínda non están claros. O Departamento de Seguridade Nacional dos Estados Unidos clasificou esta homenaxe cun nivel 1, o máis alto a nivel federal, equivalente ao que se aplica en eventos como a Super Bowl. Todos os asistentes pasaron por escáneres de seguridade que permitían só bolsas transparentes e de tamaño reducido. Durante o acto, Trump, o vicepresidente Vance e a muller do falecido interviñeron rodeados de artistas que reforzaron as mensaxes sobre os valores tradicionais e o patriotismo, un evento que trascendeu o ámbito persoal, deixando patente a influencia e o impacto que o asasinato de Charlie Kirk deixou na sociedade estadounidense. O Reino Unido, o Canadá e Australia anunciaron formalmente este domingo o recoñecemento do Estado de Palestina. Portugal e Francia tamén o farán nas próximas horas. Dende Londres, o primeiro ministro do Reino Unido, Keir Starmer, asegurou que este recoñecemento de Palestina forma parte dun esforzo internacional coordinado para solucionar o conflito co establecemento de dous estados. O mandatario británico exixiulle a Hamas a liberación dos reféns e o goberno israelí que deteña a ofensiva contra o pobo palestino. En termos similares expresáronse este domingo os primeiros ministros do Canadá e Australia. Por outro lado, o goberno portugués recoñecerá o Estado de Palestina nas vindeiras horas e o presidente francés, Emmanuel Macron, ten previsto facelo este luns, antes do comezo da Asamblea das Nacións Unidas en Nova York. Estes anuncios de máis recoñecementos internacionais do Estado de Palestina foi inmediatamente contestado polo primeiro ministro de Israel. Netanyahu afirmou que non haberá tal Estado. O mandatario israelí afirmou que nunca existirá un Estado palestino, ao tempo que advertía que responderá a ofensiva diplomática despois da Asamblea das Nacións Unidas. A resposta de Netanyahu producíase case ao mesmo tempo que os tanques israelís entraban na cidade de Gaza, despois de varios días de intensos bombardeos. O primeiro ministro israelí asegurou tamén que el mesmo defenderá na Asamblea da ONU a súa visión do que denominou paz a través da forza. Netanyahu falará o próximo venres diante da Asamblea da ONU e o luns seguinte reunirase co presidente norteamericano Donald Trump. Asturias e Cantabria autorizan a caza do lobo. Desta forma, os gobernos das dúas rexións escoitan as peticións dos gandeiros que piden un control sobre o lobo porque aseguran que as indemnizacións polos ataques que sofre o seu gando non lles compensa nin económicamente nin na súa moral. A Dirección de Espazos Naturais e Fauna da Xunta de Castela e León apunta que en 2024 os ataques medraron nun 11% respecto ao ano anterior. Algunhas asociacións ecoloxistas xa anunciaron que recorrerán aos tribunais, xa que aseguran que esta decisión é ilegal. Hoxe o Día Mundial do Alzheimer, unha enfermidade neurodexenerativa que dá no cerebro a longo prazo. É a forma de demencia máis común. De feito, 7 de cada 10 casos que son diagnosticados de demencia son de Alzheimer. É un trastorno irreversible e progresivo que afecta o 5% da poboación mundial de idade avanzada, segundo a Organización Mundial da Saúde, e prevé que esta cifra continúe subindo. En 2030 sexan 75 millóns de persoas as afectadas polo aumento da esperanza de vida e o avellentamento da poboación. En Galicia hai 70.000 persoas con esta enfermidade infradiagnosticada, segundo os expertos. O mellor xeito de facerlle fronte, fomentar a vida social e realizar actividades coas que a persoa goce. Unha delas, a gastronomía, pracer pros sentidos e tamén pra alma. Recetas para o recordo de 2019 foi a primeira publicación na que o cociñeiro cambadés Iago da Porta se achegou ao Alzheimer. Súa nai fora diagnosticada con só 65 anos e a colaboración era desde o amor, desde o coñecemento e desde a dor. As receitas de doentes de Alzheimer preserváronse no libro solidario para que non as levara ao olvido. E Yayo, como parte da iniciativa, cociñou o prato e deulle a probar a autora da receita. A relación fora moi chula porque ao probar o plato sí que se lembraba da receita, non? Da receita e máis do que significaba esa receita e o día que o facían, o motivo. A segunda vez que este chef cunha estrela Michelin se implicou co Alzheimer foi no ano 24. O libro Os Sentivos da Memoria volveu visibilizar a enfermidade. Os cociñeiros do Grupo 9 cazolearían con mulleres que estaban diagnosticadas. A estas alturas xa perdera a súa nai e xa sabía que cociñar e logo comer en compañía axuda ao doente e axuda ao cuidador. Traballar coa persona afectada para que esa enfermedade progrese o máis despacio posible, non? Compartir moita actividade cotidián con ela, cociñar, xogar, cantar, pois sempre colabora unha a que nos asintamos máis cerca de nós
e outra a que esa enfermedade non avance tan rápido, non? A enfermedade compartila con toda a familia, así sempre se fai máis levadeira, non? É unha enfermedade que afecta moito máis o entorno do paciente que o paciente en sí. Entonces sí que é super importante, unha, que nos concienciemos, que se investigue, que se avance, non? Cociñar xuntos para disfrutar o momento e comer xuntos para degustar sabores e recordos. En apenas unhas horas temos cambio de estación. Oficialmente comeza o outono, que, segundo os meteorólogos, este ano vai estar marcado polas temperaturas máis altas do habitual e tempo seco. Por agora o que notamos é un baixón térmico, o que obriga a darlle unha volta ao armario, na procura de roupa de abrigo. O paseo á beira da praia rexistra unha boa ocupación aproveitando unha tarde solleira. Pero agás algún nostálxico do verán, a meirande parte do persoal tivo que remexer no roupeiro e botar man dun xersei ou chaqueta. Pero mira, non me estorba. Que a puxen e dixen eu, ao mellor, pois non me estorba nada, estou ben. Oye, pois non te creas, porque dices, a ver que me poño, non sei que poñerme, si poñerme de verano, si era viña yo comentando a miña prima. Pero bueno, está fresquiño ahora, Un bo indicador de que o outono está preto son, por exemplo, os escaparates onde os manequíns locen xa as novas coleccións. Outro síntoma é a mudanza das follas nas árbores. Os meteorólogos prevén este ano unha estación máis cálida e seca do habitual. Por agora, nestes primeiros días, temos cambios bruscos que desconcertan un pouco. Está el tiempo muy inestable ahora. Un día hace calor, otro día hace frío, estás a la sombra y hace frío, al sol hace calor, que no sabe uno cómo ponerse ya la ropa. Ahora solo es primavera, pasamos al verano, no hay primavera y verano, en el otoño ya casi es invierno. Está un pouco loco, igual que nós. Ainda esperemos que sí, un pouquiño máis. De calor, que veña un pouquiño de calor. Pero bueno, estamos aí, na fronteira. Hay los colores marrones, que son muy bonitos, los verdes y todo eso. O sea que hay que renovar un poco el vestuario y que se mueva el negocio. O outono astronómico comeza oficialmente no hemisferio norte este luns ás 8:19 do serán, hora peninsular. Ten que ver co equinoccio do outono, cando o sol alíñase co ecuador celeste e o día e a noite duran prácticamente o mesmo. Case medio cento de artesáns amosaron a creatividade, diversidade e identidade dos oficios tradicionais galegos no mercado Artesanamente en Santiago. Dende a gastronomía ata a forxa, atopamos produtos que reflicten o sabor de xeracións cun enfoque actualizado. A sede da Fundación foi o punto de encontro en que celebrar as nosas raíces e fomentar un consumo responsable. Os protagonistas todos os que optaron polos oficios tradicionais, case medio cento de propostas. Inventar un evento que realmente puxera en valor todo o que é o oficio tradicional, tanto manual como de alimentación. Hai moitísima innovación, facendo un plantexamento efectivamente dos oficios tradicionais, mantendo as técnicas e dándolle unha volta. O talento dos artesáns galegos está respaldado por moreas de premios e recoñecementos internacionais. Desta vez buscouse darlles visibilidade a propostas en que o deseño máis rompedor faise realidade con técnicas ancestrais. O obxectivo era volver a sacar os textos á rúa de novo, non? Como facían as nosas aboas. O argallei dunha forma de volver as mochilas, non? As mochilas actualizando o cesto de sempre, cos materiais de sempre. Entonces yo lo que desarrollo son tejidos con aguja y gancho. Y en este caso lo que presento es una colección que se llama Prímula, que es una reinterpretación del encaje de bolillos integrándolo dentro de los tejidos de calceta. Teño un obradoiro de pedra que é GSC Petrum e dedicámonos a facer, sobre todo, vajilla para alta hostelería. Ademais dos postos do mercado, houbo demostracións de oficios en vivo e conferencias como as do canteiro Octavio Vázquez ou o deseñador Lorenzo Caprile. Na Estrada acaba de pechar as portas, hai aproximadamente unha hora, unha nova edición da Feira do Moble de Galicia. Medio cento de firmas, a maior parte delas galegas e portuguesas, amosaron os seus artigos dende o xoves. Esta última edición da Feira do Moble de Galicia pechou as portas este domingo no recinto feiral da Estrada. Pues hace muchísimos años que no veníamos, muchos. Viño buscar mirar, máis ben, viño mirar. Este ano é a primeira vez que vim, porque teño un amigo aí que é carpinteiro e ven a ver se hai algunha novedade.
Medio cento de vendedores expuxeron mobiliario para toda a casa, complementos e iluminación. Desta volta con algunha novidade, como esta mesa extensible premiada por ter un deseño innovador. É o primeiro ano que vimos, porque como sacamos este produto novo, a xente non o coñecía moito e nós normalmente vendemos a profesional. Entonces aquí un pouco o cliente final tamén pode ver realmente o que se pode facer con este modelo de mesa. Outros vendedores son habituais desta cita e en que recoñecen que baixou un pouco consideran que é un bo lugar para dar a coñecer os seus mobles. O público é diversificado e depende da idade, não é? Da idade, então eles escolhem, nós aproveitamos, temos móveis modernos e clássicos, não é? E há um mesclar de tudo, sabe? É assim. O meu maior cliente é pessoas maiores que gostam da madeira, sabem aquilo que está a comprar, que não é caro, vale caro sim, mas compra é para a vida. Unha clientela coa que non queren perder o contacto. O Festival de Cine de San Sebastián volveu ter hoxe presenza galega. Acolleu este mediodía a presentación do maior estudio de produción virtual de España, que está na Coruña. A presentación acudiron numerosos representantes de plataformas do audiovisual nacional e internacional. Con este proxecto, Galicia converterase nun referente en tecnoloxía de produción virtual. O estudio inmersivo ten unha superficie de 2.000 metros cadrados e o virtual ten 750 metros. En A Limia están hoxe de celebración. Rairiz de Veiga acolle un ano máis a súa Romaría da Saínza, unha festa declarada de interese turístico de Galicia que conta cun dos eventos con máis sona da provincia, o Gran Combate de Mouros e Cristiáns. Semellan tranquilos os mouros no Castelo da Saínza, malia saber que lles agarda unha importante batalla. Vou intentar defender a fortaleza ante o Cristián, a ver se por unha vez na historia o damos conseguido. Está moi difícil, está moi difícil. Hoxe veñen con moitísima máis forza que a nós. A mitad do exército faltame, escaséame. Faremos o que podamos. No bando contrario agardan os cristiáns decididos a liberar os presos cautivos e a vía diplomática semella que non acaba de funcionar. Co seu auxilio, coa bravura dos meus valentes soldados, moi axiñas túas tropas morderán un po e derrubarase todo o teu orgullo. Non temo, non, nin as iras do teu Deus, nin as túas ameazas, nin o sangue que se derrame. E se guerra queredes, guerra teredes. Declarada que era guerra, axiña sentirás a irresistible forza da miña espada. Prepárense os canóns, formen os infantes en orden de batalla. Apenas queda tempo para preparar a loita. Despois de animar as tropas, comeza a batalla. Certo que aquí ninguén se sorprende do final, é o mesmo dende hai 185 anos. Tras unha ardua batalla, os cristiáns toman de novo o Castelo da Saínza e liberan os cautivos. Coidan que coa intercesión da Virxe da Mercé. Contan que foi a mediados do século XIX cando comezou a celebrarse o combate de mouros e cristiáns. A festa congrega cada ano milleiros de persoas. Todo o que é Reiriz e alrededores de Reiriz colaboran todos, fanse entrenamentos para que o día da festa salga o mellor posible. A xente involúcrase moito, sí. Somos da Coruña, vimos todos os anos porque o meu marido é daqui deste pueblo. Entonces non faltamos nunca. É moi bonito, moi original, hai que vir todos os anos. Agora o Concello de Reiriz de Veiga traballa para que a festa sexa declarada de interese turístico nacional. Antes de marchar, grazas por estar aí, porque este informativo onte foi o máis visto cunha cota de pantalla que superou o 17%. Grazas, como lles dicimos, por estar aí. Xa saben, información actualizada minuto a minuto na nosa páxina web g24.gal. E agora, tempo dos deportes con Irene, o empate do Celta. Sí, 1-1 en Vallecas, con gol de Borja Iglesias. Vemos de seguido o máis destacado dese partido.